a Carmen Santos. A maior sorpresa da noite electoral veu polos resultados de Unidos Podemos. Por aí se lle parece, me gustaría empezar. A coalición perdeu 1.200.000 votos respecto dos que lograran en decembro. Podemos e Izquierda Unida, non funcionou o 2 máis 2, 4, non? A suma pois deu outro resultado. Bueno, o día seguinte dicía Pablo Echenique non sabemos moi ben o que pasou. Vostede que cree? Vostede está tamén desconcertada ou xa ten claro en que fallaron? Bueno, nos pensamos, aínda que todavía falta por reunirnos o que é aos órganos directivos e un pouco sopesar todo este resultado cas nosas bases, porque para nós é fundamental facer o debate colectivo para dar unha opinión realmente fundamentada como organización. Pero que sí que nas primeiras conversas que tivemos sí que temos unha primeira apreciación de que ao millor non supemos comunicar ben as nosas ideas, o noso proxecto e mobilizar frente a ese ataque das forzas máis reaccionarias e conservadoras que se presentaban en fronte a nós. Para poder contrarrestar esa mensaxe do medo, non supemos mobilizar os nosos. Temos que facer unha reflexión nese sentido de por que esas persoas que nos votaron na anterior ocasión esta vez se quedaron nas súas casas, porque tamén temos datos de que tampouco votaron a outras forzas, é dicir, simplemente non votaron. E temos que reflexionar en ser comprensivos de que por que non se sentiron motivadas a acudir ás urnas. Entón, agradecer en primeiro lugar a toda a inmensa maioría que si nos volveu a votar, que repetiron o seu voto, e que para nós é un hito que despois de 2 anos acadáramos 71 deputados dentro desta confluencia global que tivemos polo territorio, por todo o Estado, e que, dende logo, aínda que non cumpleu as expectativas que tiñamos, o leemos en clave de éxito, porque fai 3 anos nos parecería imposible ter 71 representantes das clases traballadoras e da xente honesta do país nas nosas institucións. Bueno, un exceso de confianza, unha campaña mal deseñada, como pensan algúns. Eu penso que a campaña era a que todos considerábamos e todas que era a máis aceitada. Eu creo que somos todos partícipes desa campaña, é unha responsabilidade colectiva e que eu, dende logo, non vou a ser a que diga que a campaña non foi a que todos queríamos que se dese, no que é como unha organización colectiva que somos, inclusive nas confluencias. Había unha campaña de Unidos Podemos e había unha campaña de Marea que diseñamos aquí, en Galicia, e que se fixo de maneira colaborativa con actos conxuntos, nalgúns casos ca xente que estaba máis dentro do que era a campaña de Unidos Podemos netamente. Despois tamén había colaboracións con En Común Podem e ca Valenciana. É dicir, porque era un proxecto que amosaba múltiples sensibilidades e que en todo momento as múltiples sensibilidades e ideas que había en común estuveron en riba da mesa, e para nós eso sempre vai enriquecer os proxectos porque amosan cal é a sociedade heteroxénea e plural e rica que existe no noso país. Bueno, agora entramos niso das múltiples sensibilidades e as cuestións en que poden derivar diferenzas que ás veces transcenden ou trascenderon efectivamente nos últimos meses e tamén nos resultados de En Marea, pero falando a nivel estatal de Unidos Podemos, hai quen pensa que a coalición con Izquierda Unida non funcionou, que foi un erro. Xente destacada, Íñigo Errejón, que decía hoxe mesmo. Ciertamente el acuerdo no parece haber funcionado, porque parece haber perdido votos por gente que tradicionalmente votaba Izquierda Unida y por gente que nos había votado a nosotros, que había votado a Podemos. Yo no creo que sea la única causa. Y también he de decir que la decisión de esta confluencia es una decisión de la dirección de Podemos, en la que yo participo, y por tanto es una decisión colectiva. Pero que ciertamente en este caso parece no haber funcionado. En este caso parece de nuevo, bueno, no parece, digamos, es difícilmente contestable con las cifras de la mano, que en este caso 2 más 2 no han sumado 4, han sumado menos que por separado. O una parte del votante que ha decidido no volver a confiar o no meter el voto en la papeleta, viene de las grandes ciudades, de todas las grandes ciudades, de las que gobernamos y de las que no. Nosotros al respecto estamos muy satisfechos con la gestión en las principales ciudades de España en las que gobernamos. Indo por partes, o titular é Errejón discrepa de Iglesias, porque dicía Pablo Iglesias nas últimas horas que esa coalición era o camiño a seguir e que ia seguir viva. Vostede que opina? Foi un erro ou non ese o camiño?
Pois eu creo que realmente non estaban tan separadas as opinións tanto de Íñigo como de Pablo. Eu falei con ambos, estuvemos falando no Consello Estatal a través das vías que temos habilitadas telemáticamente e coincidimos nunha parte de que non temos unha ciencia exacta nin unhas causas exactas para saber que foi o que pasou, que foi o que fallou, porque non fomos capaces de mobilizar a ese electorado. É certo que podemos ter conclusións a título individual cada unha de nós para, bueno, eso é lexítimo, pero as ciencias sociais non son unhas ciencias matemáticas nin como a física. Entran múltiples variables para ter unha conclusión ao respecto do que puido pasar. Entón, é certo que Íñigo comentaba isto esta mañán, eu tamén estuve falando con Íñigo. Falou hoxe con el? Sí, incluso antes de entrar estivémonos enviando mensaxes. Dice que non se entende vostede con Errejón, vería vostede publicado isto, seguro. Eu creo que era unha interpretación anterior de cando eu comentaba nas primarias internas que eu a mellor teño unha forma de ver a política de que hai que profundizar máis nas problemáticas e nas preocupacións da xente, un pouco no discurso político, e ainda que é moi importante as campañas e o marketing son fundamentais, Íñigo Errejón é unha persoa maxistral niso, a mí me gusta afondar máis, eu me refería a iso, pero non neste momento. Eu creo que a campaña de Íñigo era a que tiña que ser, eu a compartín e a vou apoiar. De feito, na Coruña estuvemos falando da campaña e de feito eu a comparto. E que todos pensamos nese momento que era a campaña aceitada. E dito eso, Íñigo tamén, cando rematou esa entrevista, tamén comentaba que como non temos unha ciencia exacta para saber realmente se esa confluencia máis alá da súa opinión restou ou sumou, porque ao mellor o resultado pudo haber ter sido peor se hubiéramos ido por separado. Eso non se vai a saber ata que fagamos análises en profundidade, e que dicía que el repetiría tamén a confluencia en todo caso. Sen panos quentes, debe dimitir Pablo Iglesias logo destes malos resultados? No, por suposto que no, claro que no. De ninguna maneira debe dimitir Pablo. Ningún da executiva debe dimitir, porque, repito, que... Iso non está en cuestión. No, temos un grupo amplísimo de 71 compañeros e compañeiras que non van a permitir que o Partido Popular faga unha política unilateral como estuvo facendo estes últimos 4 anos. É a lectura positiva que temos, e tanto dende aquí de Galicia os deputados de En Marea como os deputados de Unidos Podemos e das distintas confluencias vamos a estar pendentes de que o Partido Popular non abuse da confianza de moitos cidadáns e cidadanas, porque eu creo que está lendo isto como un cheque en branco. Aquí o único que pasou é que hubo unha campaña do medo que mobilizou a un electorado que da outra vez se astivo máis conservador, porque a campaña foi atroz, se focalizou en inimigos que estaban a miles de kilómetros ou que non existían, cando os inimigos estaban aquí, que son a corrupción, as políticas de austeridade e a mala xestión, que por desgraza van a seguir aplicando, e que imos estar nós para defender a cidadanía que nos votou e a que non nos votou, para convencelos de que o cambio siga adiante e que se non se dou nesta ocasión non vai a parar, porque vai a chegar. Bueno, en todo caso, non hai nada que reprocharlle a Pablo Iglesias, non cometeu erros nos últimos meses? Todas as persoas da organización e todas as persoas das forzas progresistas que formamos parte deste proxecto global que é Unidos Podemos non somos perfectos nin perfectas, e quen queira noutras forzas amosar a cidadanía que son perfectos están mentindo, e todo o mundo o sabe. E nós, por suposto, que facemos as nosas reflexións. Todos os comportamentos e decisións políticas son opinables en función da nosa ideoloxía e das nosas preocupacións e intereses, pero iso non quita que a figura do noso secretario xeral e do noso secretario político non están en cuestión baixo ninguna, vamos, non hai ninguén que os cuestione. Bueno, abro a conversa a mesa sobre Podemos. Logo entramos nos temas de Galicia, pero, compañeros, sobre Podemos, que vos apetece preguntar? Sí, a ver, a mí me chama a atención, detecto unha ausencia de autocrítica, non? Parece que vostedes o que están a decir é que a culpa do fracaso desta perda de máis de 1.200.000 votos é do Partido Popular, non? No, para nada. No, para nada. No? No. Eu todo o momento dicen que nós non comunicamos ao mellor o suficientemente ben cales son as nosas ideas, cal era o noso proxecto, e non fomos capaces de mobilizar a nosa xente, que tamén un exceso de confianza polos datos demoscópicos
que tanto tiñamos nós como tiñan absolutamente todas as empresas demoscópicas deste país, dende o CIS hasta outras empresas, e que non se mobilizou a nosa xente e que non mudaron o voto, pero que non foron a votar. Pero fala vostede de... Entón, eu a autocrítica é que temos que ser capaces de poder mobilizalos. Pero fala vostede só como causa, como ben de explicar, e antes tamén fundamental do resultado de Podemos a desmovilización, é dicir, que a xente non foi a votar. O certo é que o Partido Popular tivo máis de 7,5 millóns de votos, Ciudadanos máis de 3 millóns de votos, suman casi 11 millóns de españois. Non será que a xente xa non quere que se demonice a ninguén e o que lles están pedindo os políticos a vostedes tamén é que se senten nunha mesa e que sexan capaces de chegar a acordos concretos sobre os asuntos que preocupan no Estado, máis que a única causa que non foron a votar porque aumentou a abstención dos seus. E que a abstención ven motivada por, ao mellor, por unha falta de comprensión de por que nós non chegamos en todo caso a eses acordos, e ao mellor unha falta de comprensión de por que houve esta repetición das eleccións, que eso... Pero eu non estou falando de acordos de pactos de goberno, estou falando de acordos de que non demonicen, vamos, vostedes a Mariano Rajoy e que sexan capaces tamén de sentarse nunha mesa, vostedes, non estábamos Ciudadanos, demonizando a Mariano Rajoy, nós estábamos falando claramente das políticas do goberno do Partido Popular, que son obxectivas, das seus casos de corrupción, que son absolutamente obxectivos e por moito que se queiran tapar, existen en a retina de todos eses millóns que tamén nos votaron a nós, non están esquecidos na súa memoria. E iso tamén que faga lectura ao Partido Popular de toda a xente que nos apoiou. O que di Carla é verdade, non hai autocrítica, é dicir, 137 escanos significa que a xente aplaudiu o repunte económico que o Partido Popular encabezou. Que vai condicionado por moitas cousas, e que hai un repunte económico que ven acompañado dunha precariedade absoluta das condicións laborais de moitos traballadores e traballadoras, e que están acompañados tamén duns recortes históricos e que fixeron moitísimo dano nas persoas máis desfavorecidas, e que tamén hai 5 millóns que están totalmente confrontados con ese tipo de políticas, e seguramente moita da xente votou ao Partido Socialista igual. Co cal, se vamos a facer sumas, hai moitas sumas que tamén entón os partidos do bloque conservador ten que valorar que realmente este país está sufrindo moito, nos fixemos unha campaña de ilusión e ao mellor sí que non fixemos os guiños suficientes a toda esa xente que está sufrindo moitísimo, e esa é unha autocrítica que temos que facer, e que eu digo a título individual, é unha opinión miña e de compañeros e compañeiras, que tiñamos que haber remarcado máis que o medo tiña que estar nesas políticas antisociais que, por desgraza, van a acompañarnos durante 4 anos máis, e que van a estar impostas dende lugares que ninguén votou, por persoas que ninguén votou. Non estou falando das institucións españolas, estou falando de institucións que están por riba das institucións españolas e que nos van a aplicar uns recortes e unha serie de medidas que o señor Mariano Rajoy dixo que non iba a aplicar no debate, e que agora se vai a ver se vai a querer aplicalas ou non. Permíteme, Carla, porque por desgraza non temos ninguna dúbida de que as vai a aplicar, e nós o que sentimos é disgusto de non ter esa comunicación clara, porque incluso xente que foi mobilizada polo Partido Popular vai a ver nestes 4 anos a mesma frustración que sentiron fai 4 anos atrás, cando incumpliron reiteradamente o seu programa electoral, e iso está nos datos históricos, non é unha opinión. A ver, Cristina, por introducirme a opinión da politóloga na mesa nesta conversa. Entendo que para valorar esa alianza electoral entre Izquierda Unida e Podemos, efectivamente, como dicía moi ben a señora Santos, hai que pensar si realmente había ou non unha baixada, que era o que detectaban as enquisas antes da coalición por parte de Podemos, que esa alianza axudou de algunha maneira a correxir ou non acontecía eso, porque agora estamos a falar moito de que as enquisas non retrataron a realidade do momento, igual o que estamos a facer é unha lectura incorrecta deses estudos demoscópicos. Unha cousa clara é que esa tendencia a baixa de Podemos existía e que a alianza electoral puido, de algunha maneira, evitar un resultado peor por parte de Podemos. Pero eu coido que estas enquisas si xogaron un papel relevante tamén na orientación do voto, non son as estrategias dos distintos partidos. E me parece que esa coalición, a posibilidade de que gobernase, de que encabezase o futuro goberno de España, Podemos levou a moitos votantes, en principio movilizados de esa coalición electoral, a quedar na casa, e incluso a votantes do PSOE, veremos no postelectoral,
poucos, pero significativos, a optar polo Partido Popular. Entón, as propias enquisas o que fixeron foi desmobilizar ao electorado potencial da alianza Podemos-Esquerda Unida. Non sei se comparte esta lectura ou non fixeron esa valoración. Sí, sí que se fixo esa valoración e a compartimos en parte. Entende que tamén foi erro seu o non cuestionar eses datos ou sobre todo a lectura que se facía das enquisas. Antes de feito, nun primeiro termo, antes de empezar a campaña, sí que tiñamos moita preocupación ca abstención. De feito, tenemos unha reunión de preparación de campaña en Galicia, porque nos, repito, fixamos a nosa campaña aquí, donde eu estuve tamén implicada no termo da primeira liña comunicativa, e sí que tiñamos medo precisamente da abstención. Pero claro, é inevitable que nun escenario donde a Podemos, falo xa como secretaria xeral, non en nome de En Marea, sempre que nos presentamos a un comicio electoral dende as europeas nos daban uns resultados inferiores nas enquisas dos que obtiñamos despois finalmente tras as eleccións, o que nos facían indicar que pecamos un pouco aí de confianza de que nun momento que nos daba un resultado... Dixo Monedero. Eu non quero decir infantilismo, eu creo que é normal nun momento que un país sufreu tanto durante 4 anos e donde os engañaron tanto durante 4 anos e donde as enquisas sempre tradicionalmente nos estaban perjudicando e que despois en cada comicio se demostraba que esas estimacións estaban moi por debaixo do voto e da representación que obtiña Podemos ou as súas alianzas, pois nos levaron a un exceso de optimismo e que despois, incluso, é que eu lembro a pé de fur nas enquisas nos seguían dando ese resultado excepcional de sorpaso. Moi rapidamente. Déxame rematar. Entón, creo que é lóxico que, como non dicía antes, que as ciencias sociais tampouco son a ciencia exacta e que estas son as probas diso, pois que temos que aprender para a próxima de que non podemos pecar de ingenuidade, máis que infantilismo, e de estar moi cautos de que estas campañas, esta situación deste país é moi dura, é unha pelexa moi forte e que temos que seguir dando todo este último momento e non dar por feito que a xente está convencida e temos que convencer hasta o último elector de que somos a alternativa sensata, decente e realmente que vai a pelexar polos seus dereitos e pola súa situación de mellora vital. Moi rapidamente. Tamén a señora Santos, que vai ser breve. Cóstame entender e comprender que na dirección de Podemos, que está configurada fundamentalmente por profesores de ciencias políticas e de socioloxía, é dicir, xente experta precisamente en enquisas, se cometa este erro de sobrevaloración das enquisas. En segundo lugar, quería preguntarlle, vostede fala das enquisas como a única causa desta derrota. No, pero si tomamos dicen eso en ningún momento. Pero si tomamos como dato as porcentaxes das caídas en votos, en número de votos en porcentaxe en todas as vilas e cidades onde goberna de algún xeito Podemos ou as confluencias apoiadas ou non apoiadas con o Partido Socialista, todas caen. Todas, absolutamente todas. Es decir, Barcelona, Madrid, en Galicia as tres. Cangas do Morrazo está gobernando unhas mareas e superouse incluso os resultados. Estou falando de Barcelona, estou falando de Madrid, pero non todas, estou falando de Valencia, estou falando de Santiago, de Coruña, de Ferrol, es decir... No, pero non pasa nada porque en Cangas non. Dixo que todas as vilas onde gobernan mareas caeron, estou dando un dato, que Cangas falo de mareas, falo de Podemos. Bueno, falemos de en Cangas hai unha concelleira de Podemos. Falemos de En Marea. Está Podemos tamén en Cangas. Falemos de En Marea, porque temos moito aínda que preguntarlle a señora Santos e o tempo avanza, como sempre, unha cosa moi breve, que eu estou de acordo que no das enquisas, repito, que temos que ter máis cautela. Volvo a repetir, claro que hai xente experta en enquisas en Podemos, eu tamén son politóloga, pero volvo a repetir, non é unha ciencia exacta e o sabe todo o mundo, non é unha cousa que diga eu. Pero dito iso, tampouco lle boto a culpa ás enquisas, eso é incorrecto. Creo que na miña entrevista se deixa ben claro que non culpo solo a iso. Por eso decía que é importante ter en conta estes múltiples datos, porque creo que non son as enquisas o subestimasen, e que vostedes medraban. Entón a enquisa daba un retrato dun momento anterior. Dende as eleccións de maio o Parlamento Europeo 2014, que tiñan o 8, pois subían e subían, entón obviamente sempre se quedaba atrás a enquisa. Permítame que falemos
Chegou un momento en que eso deixou de pasar. Claro, Bueno, aí pues, está. as enquisas tamén lle daban ben En Marea e tampouco se chegou a cumplir esas expectativas, non? Perdeu 66.000 votos o domingo, perdeu un deputado, pasou de 6 a 5, perdeu un senador, pasou de 2 a 1. Nese caso, no caso de En Marea, hai algún factor diferencial a que atribúe os resultados? Primeiro, señora Santos, logo Pepe Ares, quero saber tamén que opina Pepe como coordinador de Anova en Compostela. Nos facemos, esa digo en concreto, porque estamos esperando a reflexionar en colectivo e temos que facelo primeiro na miña organización e despois como En Marea, como proxecto colectivo que somos, temos que analizar con profundidade cales son as causas que levaron a que tamén hubo unha caída dispar por provincias tamén, porque vemos que hai un reflexo dispar do resultado nas distintas provincias, ou estrategias distintas nas provincias e incluso en certas cidades, e polo tanto temos que analizar con moito detalle que pasou. Igualmente, mil gracias a todos eses galegos e galegas que nos votaron mayoritariamente, porque é de agradecer e ademais que eso nos amosa que pese a todo vamos nun bo camiño, que podemos recuperar esa xente que non mobilizamos neste momento porque non foron a votar a outras opcións e que nos faremos en colectivo esa reflexión e realmente eu creo que é extrapolable ao que pasou no conxunto do Estado con Unidos Podemos e que temos que comunicar mellor e aclarar máis a nosa idea e proxecto político. Non sei se en Anova poden facer outro tipo de reflexión, que mellor non vaya tan parella que poidan facer en Unidos Podemos ou en Podemos Galicia. O que me chama a atención é o triunfalismo co que o Partido Popular tomou este resultado, non? Porque se nos vamos aos resultados de 2011 non podemos olvidar que isto foi a reedición do 20D. O Partido Popular perdeu case 3 millóns de votos e 49 escanos. 137 escanos que o que ten neste momento no Congreso non garante absolutamente nada, por un pacto Ciudadanos-PNV. Coalición Canaria, e faltaría Durán e Lleida, que Mariano Rajoy debe de estarse a preguntar onde está, xusto no momento no cual o necesita. Mira que cara Pablo Acción, mira que cara realmente non é un escenario... Pero non falábamos de... Non é un escenario para... Falábamos de Marea, pero el vai chegar a En Marea, supoño, non? Se me deixades chegar... El vai chegar a En Marea. Se me deixades chegar, chegarei, non? Entón eu penso que ese triunfalismo, pois eu penso que non se corresponde coa realidade, non? Si que é certo que os resultados en Galiza non son os resultados agardados. Se os mesmos resultados foron o 20D, seguramente que esta reflexión non se estaría dando nestes termos, pero eu penso que Carme apuntaba un dato, non? Houbo 100.000 votos, 26.000 do BNG, 5.000 do PSDG, 66.000 do espazo de En Marea que se foron a abstención. Non é que En Marea encontrara dentro do espazo da confluencia ou dentro do espazo progresista unha alternativa electoral, senón que houve xente que decidiu ficar na casa. E logo o resultado do Partido Popular mobilizou en Galiza o baltarismo na provincia de Ourense, que veremos a ver o que acontece con Democracia Ourensana, que vai ser un elemento que vai a xogar nas eleccións galegas, e simplemente houve un trasvase de votos en relación a Ciudadanos, non? O Partido Popular gaña uns votos que perde Ciudadanos, non? Entón, aí sí que vexo máis alá dun problema comunicativo. Tamén Rubén Pérez comentaba onte noutra tertulia un problema co mailing, que son elementos técnicos que haberá que valorizar, pero vexo... Rubén Pérez de Esquerda Unida, clara, porque a xente na casa pode estar despistada, Na Marea hai moitas patas. Vexo que hai que facer unha reflexión política de fondo, non? Eu penso que temos unha oportunidade para encarrilar o proceso, que temos unha oportunidade para plantexar cara a Núñez Feijóo. Dice o 15M iso de que imos lentos porque imos lonxe, entón eu penso que é o momento de calmarse, de sentarse a falar e de estudar os resultados, e eu penso que vamos a estar en disposición de disputar a Xunta a Núñez Feijóo nas vindeiras eleccións. Logo veremos a ver pois os datos en concreto, as reflexións que hai que facer, pero sí que é certo que as enquisas sempre nos derán en positivo, non? Ata o de agora. Entón, isto é unha novidade e tenemos que ver como podemos reilusionar a toda esa xente que se quedou na casa. Bueno, pidamos a todos brevidade, porque senón non avanzamos. Pablo? Non, curiosísima lectura que fai Pepe. Vamos a ver, cun Mariano Rajoy demonizado por varios partidos políticos, despois dos sacrificios que tivemos que asumir todos, das decisións que tivo que adoptar Rajoy para evitar que o país caera na quebra, como estaba prácticamente en 2009, etc. É dicir, o Partido Popular crece, medra 13 escanos respecto ao 20D, o principal partido que é a Alternativa de Poder, o que foi tradicionalmente en España, queda en 85 escaños, é dicir, non deu un atisbo de que puidera
achegarse a poder gobernar o país. E a lectura que faz ti é que o Partido Popular non sei que, non sei que. Bueno, o Partido Popular tivo un resultado espectacular e a xente apostou polo Partido Popular. Volvendo a En Marea, señora Santos, pesou as discrepancias que se amosaron públicamente, as tensións entre, por exemplo, Beiras e Yolanda Díaz, as tirapuxa as que asistimos durante varias semanas, tamén o propio proceso que se produciu en Podemos Galicia, onde hubo unhas primarias e un rebote na dirección tamén con discrepancias. Eso puido pesar? Pensamos que máis alá de que esas cosas a cidadanía non lle gustan é que é así. Nos creemos que non foi o factor principal para que a xente deixase de ir a votar nese voto que se abstivo. Eu creo que foi máis un proxecto que, repito, que neso non me refería en concreto a mailing, como decía Pepe, aínda que había compañeros como Rubén que si o apuntaba, sino outro tipo de cuestións, ao mellor que perdemos demasiado tempo en falar de nós mesmos que dos problemas da xente, a eso me refiro con que erramos na comunicación e que demos demasiada importancia a seguir explicando cousas que realmente a ninguén lle interesaban, en vez de falar, que me fai gracia tamén o que di aquí o compañeiro de Mariano Rajoy, que o que fixo foi destrozar a xente máis desfavorecida deste país para supostamente arranxar esa situación de caos xerada por comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, por obras faraónicas aprobadas polo Partido Popular e por toda a corrupción de Panamá, de Suiza, de Andorra e de todas donde derivaron cartos públicos e fixeron. E no Partido Popular está na Champions League. Eso non é algo que se poda discutir. Eu estou falando agora mesmo de Mariano Rajoy, si, bueno, Monedero xa se ve que ten moitos cartos en Panamá, igual, eso é mentira, e o sabemos todos. Bueno, pero entón, o que se teñe que preguntar é que, como a pesar de todo iso, a xente non os vai votar. Efectivamente, non, a cuestión é que nós temos que comunicar á cidadanía que non pode nun país que queremos vivir todos con dignidade, con honestidade e traballar e ter os beneficios sociais dun estado de benestar do noso traballo limpo e íntegro, que é absolutamente necesario ter gobernando a persoas honradas e que hai que ter... Eso xa dixeron o Partido Popular nas novas eleccións. Bueno, estou falando... A ver, que remata a señora Santos. Eu simplemente estou dicindo que non é excusa decir que a xente lle dou un voto ás políticas de austeridade que fracasaron en toda Europa e que ese recorte son consecuencia directa do goberno, a xestión anterior, tanto o Partido Popular nas comunidades autónomas como nas cidades, como Madrid, digan o que digan. Pero que o que votou a xente? E despois, que votou a xente? Hubo unha xente que votou unha cousa e houve outra xente que votou outra cousa. Non votou toda España e nin toda a cidadanía que votou o Partido Popular. E que está desenganado. Por avanzar. Está desenganado. Estades dicindo algo que non é certo e que está desfocalizando e demonizando a Podemos, que non é culpable da situación económica deste país. Bueno, por avanzar. Non é Podemos. Non é Podemos o culpable da situación política que está este país. O mesmo digo, como di Pepe, a pérdida de votantes do Partido Popular que non recuperou a totalidade, porque vos lembro que fai 4 anos tiñades maioría absoluta, non a tedes. Non a tedes. Unha pregunta, pero volvendo por favor a situación de Galicia, ¿no? Brevísimo. En Marea perde en Ferrol 2.000 votos, en Santiago perde 9.000, en Coruña perde 9.000, en Santiago perde 3.000. É dicir, vostedes non ven nestes datos unha explicación da derrota xeral. Por que en Galicia hai este resultado? Quen é responsable destes resultados? Pois, como comentábamos antes, vamos a analizar en colectivo con todas as persoas que somos parte deste proxecto, porque os triunfos e tamén, neste caso, os retrocesos se analizan e se arranxan en colectivo. Pero vostede ten unha opinión. Eu non teño opinión porque eu non teño datos fiables para poder dar unha opinión que realmente sexa seria de esa variable. Non podo opinar dunha maneira seria e constatada. Por avanzar, porque teño casi que despedir a señora Santos en nada, 4 minutos, e hai un tema de actualidade de hoxe mesmo, por lo que quero preguntarlle. Vostede dicía antes que perderon moito tempo en falar de vostedes mesmos, e que hoxe mesmo, ou nas últimas horas, unha trintena de cargos locais de Podemos Galicia pedían o cesamento do seu deputado electo Antón Gómez Reino como membro da coordinadora de En Marea. Cal é a posición de Carmen Santos, secretaria xeral de Podemos Galicia, diante desta petición? Esa petición non me chega a min oficialmente, a coñezo pola prensa. Entón, hoxe pola tarde temos executiva, vamos a reunir os distintos órganos, por unha parte a Secretaría Xerais, por outra parte ao órgano directivo de Podemos Galicia no seu conxunto, que é o Consello Autonómico. Vamos a ter reunións cas nosas bases durante o fin de semana e aí vamos a tratar este tema e vamos a ver
que atender a esta petición, que tamén foi trasladada aos compañeros da organización estatal. Isto, como o resto das cuestións, se van a abordar en colectivo. Eu creo que tampouco se pode atribuir nin ao compañeiro Gómez Reino nin a ninguén o que pasou. Volvo a repetir, non hai motivos para que dimita ou para que sexa cesado. Para min, en concreto, non, máis alá de que teñamos unha decisión colectiva de solicitarlle eso, que dubido que sexa o caso. Pero si se dese, dende logo, somos unha organización que somos seria e responsable con respecto ao sentir da maioría. Bueno, en 4 meses aproximadamente temos eleccións autonómicas, están en Marea sen candidato, e hai tamén diferentes opinións sobre como hai que facer ese proceso, e se urxe ou non. Quero que vexa o que dicían figuras destacadas da Marea sobre esta cuestión do candidato ás autonómicas, logo me di a súa opinión. Eu creo que é importante que vayamos presentándolle a sociedade quen é a persoa que vai a ser a próxima presidente ou o próximo presidente da Xunta de Galicia, sí. Eu son dos que penso que canto maior sexa o tempo de exposición antes dunhas eleccións, en moitos casos pode ser contraproducente polas resistencias que hai no día a día para o que representa as mareas no país, non? Creo que o candidato ten que estar canto antes, todos queremos que ten que estar canto antes, pero tamén somos conscientes de que ten que estar como produto dun proceso. Quero decir, non ten sentido chegar a saber quen é o candidato antes de saber cal é o consenso que temos alrededor da construción de Marea. E, polo tanto, creo que a casa se ten que facer cos cimentos primeiro, despois o tellado, non? Bueno, urxe ter candidato, non fai falta tomalo con tanta presa ou é que hai moito que decidir antes? Eu creo que hai que actuar con sentido común e dunha maneira consciente. Eu creo que se dan as situacións e as circunstancias suficientes para telo canto antes, perfecto, pero non se pode antepor ter o candidato a que se dé o proceso correcto e que este o proxecto político ben consolidado e que fagamos as reflexións que temos que facer e pôr en riba da mesa en que puntos estamos totalmente de acordo e este todo consensuado, inclusive a persoa que nos vai a representar a todas e a todos. Por iso estou moito na liña, por unha parte de Martiño, de que o proceso é fundamental para que este resultado sexa o que nos leve a acadar a maioría social tamén no noso territorio en Galicia. Ferreiro di que ten nomes na cabeza. Vostede ten o correse alguén que podería ser un bo candidato? Nós tamén temos nomes, pero como eso ten que sair dun proceso colectivo, non vamos a poñer nomes por diante ao proceso. É obvio que todos temos nomes e que temos a persoas que nos gustarían máis ou menos ou que creemos que poden representarnos, pero eso temos que falalo colectivamente e de feito podemos ter unha folla de ruta que temos que cumplir ahora no mes de xullo, que é previa a este comicio electoral, de facer as nosas asambleas, de valorar en Marea, de valorar os resultados, e seguiremos da mesma maneira que vamos a falar nós como organización, en paralelo vamos a falar cos nosos compañeros de Viasa, que son as forzas progresistas de Galicia, para facer o que sexa mellor para poder pelexar non contra o Núñez Feijóo, xa que se dá tanto medo a poñer nomes, sino as políticas de austericidio e de política antisocial que tanto dano nos fan. A integración en Marea sigue en pé despois deste resultado? Nos apostamos por En Marea, como viñamos facendo, porque, repito, que hubo unha maioría galega moi grande que apostou por En Marea e nos seguimos ca folla de ruta que tiñamos de facer a nosa reflexión sobre En Marea ou sobre si presentarnos en solitario, que era o que había antes do 26 de xuño. Por lo tanto, vostedes plantexan a posibilidade de ir en solitario caras autonómicas? Era unha cousa que sempre estivo en riba da mesa, porque é parte da nosa folla de ruta, é algo que reclamaban as bases, pero que non quita que as propias bases saben que a unidade das forzas progresistas foi as que nos fixo sumar máis, e foi a que nos fixo ser máis fortes, e que nos fixo tirar para adiante en momentos moi adversos. Non exactamente agora. Bueno, non seguimos pensando o mesmo, pero digo que eso pero van a volver someter a opinión das bases, eso está decidido. Eso estaba votado pola Asamblea Cidadana de Podemos, Galicia, que independentemente do que pasase, que querían eles respaldar democráticamente a decisión de como concurría Podemos Galicia nas eleccións autonómicas. Bueno, e cando vai ser iso? Porque o tempo aprema. Pois vai a ser pronto, porque dende logo nos contamos que en máis, o sea, xullo, o mes clave para pechar o debate e facer a consulta. O sea, remataremos xullo e saberemos se Podemos Galicia vai definitivamente as autonómicas con En Marea. É a pretensión que tiñamos inicialmente, pero bueno, temos que intentar que ese proceso se dea nas circunstancias axeitadas, por suposto.
Bueno, pois eu teño que despedir a señora Santos porque temos aínda moita tea que cortar na mesa e tamén coñecer a valoración que fan dende Ciudadanos Galicia dos resultados electorais. Moitísimas gracias por acompañarnos hoxe. Quedamos moito por falar, así que volvo outro día. Cando queirades, eu encantada. E seguimos conversando.